Otra posibilidad é empregar o encerado. Doulle. Entón, agora mesmo estou usando a función glass, pero pode haber outras que son opacas. De acordo? Hola. Se escollo a función glass de cristal, pois podo pintar por enriba de min, da imaxen que estou superpoñendo por detrás. Entón, podría marcar, podría escoller tamén, pois, por exemplo, flechas. De acordo? Ir marcando flechas de puntos que eu indique. Ala, o meu nariz. Aquí temos o meu nariz. Limpar todo. Clear board. Que máis? Podría meter un texto. Podo empregar o bolígrafo, facer o que queira e logo o borrador. Ou tamén, unha cosa que pode ser práctica é ter preparados diferentes encerados. Aquí estaría o encerado 1, pero podo engadir un novo encerado 2, no que teña diferentes cousas. Por exemplo, aquí pues marco esto. A Casa das Ciencias que está por aquí. Epa, aquí. En o encerado 1, pues teño marcada o barquito e a torre. Entón, en función de onde eu marque, pues vou vendo diferentes aspectos que eu subliñei dentro dos encerados. E podo ter así varios. E ir cambiando. Digo, así te podes facer o último cambio que fixen. Vale, aquí está. Desfacer e facer.